A San Silvestre tamén se corre en Vilagarcía, concretamente no Centro de Educación Especial. Dende a escola realizaron a terceira edición dunha carreira na que participa o seu alumnado e o profesorado. A iniciativa ten fins solidarios en colaboración coa Fundación Amigos de Galicia. Para o centro é unha actividade con moitos beneficios para o seu alumnado. Para os nenos todas as competicións deportivas ou todo o que implica deporte e movimento sempre é ben recibido porque aparte de romper un pouco a rutina de aula e máis este curso que é un pouco ríxido todo e que non podemos facer moitas saídas que facíamos, moitas outras cousas, para eles romper un pouco esa dinámica sempre tal. E despois o tema de colaborar sempre os motiva máis porque traen un produto, colaboran coa causa, saben quen o leva, porque xa coñecen a asociación, xa noutras iniciativas colaboramos con eles. A situación actual obrigou o centro a organizarse para cumprir co protocolo sanitario. Na carreira solidaria participaron 40 alumnos en 4 quendas. Temos o centro dividido en 4 camiños relacionados co camiño a Santiago de Compostela. Entonces fomos establecendo un horario por orde e saía cada grupo. Bueno, como a climatoloxía non axudaba moito, pois tiñan que dar 4 voltas que fomos reducindo a 1, 2, según nos foi permitindo o tempo, ¿no? E tamén segundo as características de cada grupo, ¿no? Debido a súa problemática en canto a mobilidade. O alumnado aportou o seu grande area doando produtos de hixiene persoal. As doazóns serán destinadas á Fundación Amigos de Galicia. Este ano de produtos de hixiene e de limpeza para menores, para menores e para adultos, e o vamos a destinar a familias que atendemos na zona do Salnés. As actividades solidarias do centro complétanse cunha campaña de vendas de produtos elaborados polo alumnado de reprografía. Pola súa banda, a Fundación Amigos de Galicia atópase somerxida na campaña de dozóns de xoguetes e comida de Nadal. Este ano, e debido ao COVID, están priorizando as dozóns económicas para mercar os produtos e colaborar co comercio local.